Gracias, presidenta. Ben, presentamos dende o Grupo Mixto unha emenda á totalidade a este proxecto de lei e explicarei agora os motivos desta emenda. Pola Lei Orgánica 1695 de transferencia de competencias á Comunidade Autónoma Galega transferíronse no seu artigo 5 competencias de desenvolvemento legislativo e execución no marco da legislación básica do Estado en materia de corporacións de dereito público representativas de intereses económicos e profesionais. O artigo 11 da Lei 11/2001 de Colexios Profesionais de Galiza establece que no ámbito territorial da Comunidade Autónoma de Galiza a creación de colexios profesionais farase por lei do Parlamento Galego. Por iso, hoxe temos a responsabilidade de aprobar ou non a creación dun novo colexio profesional que, ao meu entender, e a marxe de outras consideracións, non responde a ningún interese público. A Lei 11/2001, de 18 de decembro, dos Colexios Profesionais de Galiza establece no artigo 3 que os profesionais titulados vinculados coa Administración Pública non precisarán estar colexiados. Si será obligatoria a colexiación para o exercicio da actividade privada. Polo tanto, é evidente que a existencia ou non dos colexios profesionais en xeral non incide para nada na calidade da prestación dos servicios profesionais que representan, ni é tal o seu interese público, senón a súa colexiación sería tamén obrigatoria dentro da propia administración. Máis ben, representan asociacións corporativas que teñen como fin único ou máis importante defender os intereses corporativos dos seus profesionais. En este fin, non hai nada de interese público. Así, no artigo 7, exercicio de competencias e colaboración coa Administración, incluye a Comunidade Autónoma de Galicia poderás encomendar os colexios profesionais a través do correspondente convenio a realización de actividades de carácter material, técnico ou de servicios da súa propia competencia, según os termos establecidos na Lei 30/92 de Réxime Xurídico das Administracións Públicas e do Procedimento Administrativo Común. Neste senso, o CES, no seu ditamen do 9 de outubro do 2000, sobre o anteproxecto de lei do Colexios Profesionais da Comunidade Autónoma de Galiza, recomendaba: o CES manifesta as súas reservas sobre a necesidade da asistencia de entes distintos das asociacións ou sindicatos representativos de intereses profesionais que con carácter de corporacións de dereito público se constitúen para defender os intereses dunha determinada profesión e aos que lles asignan finalidades de interese público que poderían ser exercidas pola Administración. Eu diría que deberían ser exercidas pola Administración. Polo tanto, está claro que son entidades representativas de intereses profesionais e que sin algún momento teñen un interese público é porque a propia Administración lles encomenda unhas competencias que debería asumir a propia Administración. No artigo 9 da lei fala sobre as funcións e dice son fundamentalmente corporativas sen ningún interese público, como exercer no seu ámbito a representación e defensa da profesión, exercer a potestade disciplinaria sobre os profesionais colexiados nos termos previstos nesta lei e nos seus propios estatutos, exercitar accións legais e adoptar as medidas necesarias para evitar o intrusismo profesional e a competencia desleal, establecer os baremos de honorarios que terán carácter orientativo. Aquí eu entendo que hai unha facultade que vulnera o dereito a libre negociación colectiva entre sindicatos e patronal, establecendo baremos de honorarios que non deberían de corresponder a ningún tipo de colexio. Moito menos cando falamos de unha colexiación que non será obrigada, é dicir, o colexio que conta con parte dos profesionais decidirá en nome de todos os profesionais moitas das cousas e entre outras, pois, os seus baremos. E cantas outras funcións repercutan en beneficio dos intereses profesionais dos colexiados, non dos titulados nin dos profesionais, só dos colexiados, e se encamiñen o cumprimento dos fins colexiais. Polo tanto, vemos que a creación dun colexio, en concreto deste colexio, vai encamiñada a defensa fundamentalmente de intereses profesionais das persoas colexiadas, non de todos os profesionais, e que o seu interese público, en todo caso, dependerá das competencias que a
propia administración lle otorgue ou non lle otorgue. Como se ha dicho o señor Rueda, no artigo 11 falase de que cando o exercicio de iniciativa legislativa sexa do Consello da Xunta de Galiza, o correspondente anteproxecto de lei de creación farase a petición dos profesionais interesados e logo da apreciación por parte do Goberno autonómico do interese público concorrente na creación do colexio. Eu, por moito que me leín todos os informes, non din entendido cal é o interese público. Non o din entendido, eu non o pillei. Tamén di que únicamente poderase crear un novo colexio profesional respecto daquelas profesións para o exercicio das que se exixa estar en posesión dun título académico oficial e tamén respecto daquelas actividades profesionais nas que o seu exercicio estea condicionado á titulación dun título oficial que acredita cualificación e habilite legalmente para o seu exercicio. Según este artigo, poderíamos constituir colexios en prácticamente calquera profesión cualificada, porque todas as profesións tituladas e a todas as persoas que pretenden exercer unha profesión que require unha titulación se lle pide a mesma para poder incorporarse á actividade laboral. Pero tamén a primeira recomendación que fai o Consello da Competencia no seu informe sobre anteproxecto di: recoméndase o Consello da Xunta de Galiza non aprobe o proxecto de lei de creación do Colexio Profesional de Dietistas e Nutricionistas de Galiza por canto constitúe unha barreira de entrada ao exercicio da actividade profesional de dietista e nutricionista que non resulta proporcionada para a consecución do fin público lexítimo de protexer a saúde. É certo, senón todas as profesións sanitarias deberían de estar colexiadas e, sin embargo, múltiples funcións ou múltiples titulacións sanitarias non están colexiadas. Basea a súa recomendación o Consello da Competencia, entre outros, nos seguintes razoamentos: de entender que as persoas usuarias que hai dúas categorías profesionais, aos profesionais colexiados e os profesionais non colexiados. A regulación dunha profesión non implica a creación dun colexio profesional, non o di en ningún sitio. O recoñecemento dunha profesión como sanitaria non implica a creación dun colexio profesional, xa que, como dixen, multitudes de profesións sanitarias non teñen colexación. Técnicos sanitarios, por exemplo, os de laboratorio, medicina nuclear, radio, anatomía patolóxica, e outras só teñen algunhas comunidades autónomas. Pero se falamos de incidencia na saúde pública, da importancia da alimentación na saúde pública, podemos falar tamén de que hai que colexiar os diplomados en educación física, posto que a actividade física é fundamental para a saúde das persoas. Dándolle voltas, acabaríamos todos e todas colexiados dunha antes ou despois. Máis ben parece que na creación dos colexios profesionais pesa máis o interese político nos mesmos que o interese público dos mesmos. O CES tampouco observa interese público e amosa a súa preocupación pola proliferación dos colexios profesionais. Ademais, se realmente fora de interese público, xeral, para garantir unha correcta prestación sanitaria, a súa colexiación sería obrigatoria e o sería en todo o Estado. Non ten ningún sentido recoñecer unha profesión e unha actividade como de interese público xeral e despois que a regule quen quera e quen non quera, non. Polo tanto, desvirtúa claramente o seu interese público. Para rematar, coincido plenamente coa preocupación e reservas que o CES manifesta no seu ditamen de 9 de outubro de 2000 sobre o anteproxecto de lei dos colexios profesionais en relación á non necesidade de existencia de entes distintos dos sindicatos e asociacións para a defensa dos intereses profesionais. Todos os profesionais, todas as profesionais poden e o fan asociarse en agrupacións profesionais, o cal non implica a creación dun colexio. E se algunha organización ten capacidade e lexitimidade para a defensa dos intereses dos traballadores e das traballadoras, se sean titulados ou non titulados, son os sindicatos. Creemos que
desvirtúa e que, dende logo, vai na línea do Partido Popular e que ese é o interese público que lleve o Partido Popular, que é debilitar cada vez máis as funcións dos sindicatos e fornecer as funcións dos colexios profesionais e dos intereses corporativos, porque normalmente, ademais, normalmente nos colexios son, representan personal titulado, co cal o personal non titulado, o pobo con menos formación, os traballadores menos cualificados sempre estarán en inferiores condicións amparándose as titulacións nos colexios profesionais. Polo tanto, defendemos dende aquí o papel dos sindicatos na representación dos profesionais, sexan titulados ou non titulados. Polo que, basándose na oposición razoada e coincidente coas recomendacións do Consello Galego da Competencia e do CES, solicito ao Parlamento de Galicia que non apoie esta proposición de lei de creación do Colexio Profesional de Dietistas e Nutricionistas de Galiza, por tanto constitúe unha barreira de entrada ao exercicio da actividade profesional de dietista e nutricionista que non resulta proporcionada para a consecución do fin público lexítimo de protexer a saúde que di perseguir e porque constitúe en sí unha barreira para a actividade dos sindicatos, suplindo en moitas ocasións o papel que estes teñen no seu deber de negociar as condicións laborais entre a patronal e os traballadores. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Grupo